todos. Antes de nada, quero agradecer a Inma López Silva e a Dolores Vilavedra que pensaran en min para estar aquí hoxe. E ao Consello da Cultura Galega. E ao Consello da Cultura Galega. Somos fans. Para darme a oportunidade de volver a estar con Mabel Rivera, nisto que denominaron conversa, que sempre é moito máis distendido, non? Que a formal entrevista, e que pretendo que sexa así, que sexa unha conversa con ela, e que conte anécdotas e afondemos un pouco na personalidade de Mabel, non? Entón, como amiga, xa pregúntoche como estás, que é o que normalmente nos preguntamos cando iniciamos unha conversa. Como estás? A todo isto estamos 4 aquí, non sei, non comentamos nada desto, non? No, sí, pero dentro dun anaco. Si queres, si comentamos. Vale, non, cando ti queiras. Pois moi ben, un pouco cansa, pero moi contenta e estou moi agradecida a, pois, bueno, basicamente a Loli e a Inma por pensar que non, dentro dun marco así institucional tan que debe ter unha incidencia e que debe ter cousas que dicir e que debe ter cousas que transportar e que debe ter capacidade transformadora, pois por pensar que dentro dese marco unha actriz, só actriz, e non o digo porque sexa eu, estou dentro, digamos, do perfil da persoa que intenta dedicarse a un oficio só desde unha perspectiva que o último, elo, o máis, o que ten menos capacidade de decisión dentro de toda unha cadea de mandos, a hora de garantizarse a súa supervivencia e o seu traballo. E entonces eu, nese sentido, creo que dou o perfil. O perfil. E agradezolles moito que lle dean voz a actriz, só actriz, non actriz productora, non actriz directora, e que non ten nada que ver con nada nin con ninguén, senón que unha xornada de artes escénicas se pense desde o último mono ou mona. Pero ti crees que esa última mona, ti? Absolutamente. Que va, muller. Sí, ti es grandísimo. Non, pero, a ver, quero dicir que nós temos moi pouco valor, moi pouca capacidade de decidir, o noso traballo non depende de nós. Depende do que proxectamos, depende de como se nos vexa, de como se nos interprete, e depende da confianza que se deposite en nós. Que é moito decir. Sí, sorpréndete... Moito ou moi pouco, porque eu deso... Bueno, é igual. Non, di. Fala. Que creo que estamos totalmente colgadas. Digo colgadas porque prefiro falar de nós outras. Somos excesivamente dependentes do peso dunha industria. Hoxe pola mañá falaba Mónica, falaba Marta, que me pareceron discursos, ademais, que teñen unha gran coherencia, que teñen, creo que, moito que ver con realidades. Dentro da precariedade, dentro de tal, as máis precarias somos nós. E, ollo, sobre todo, as que rebasamos xa a cousa de mid-60s, xa sabes do que che falo. Ia falar precisamente disso, non? A última vez que nos vimos, ti xa tiñas o carné de Renfe, porque eras mid-60s. A tarxeta dourada. A tarxeta. Que ilusión me fixe. Claro. E agora, como mid-61... Sí, mid-62. Ou mid-62. Sí, bueno, camiño a 62. Bueno, de momento 61, deixa estar aí. Se miras cara atrás, porque antes falaban dos tempos de Mabel, que me encantou, os tempos de Mabel, e agora non son os teus tempos. Que vejestorio, non? Claro. O sea, como las décadas, por favor, claro, que son moitas. A ver, como era antes, contame. Se miras cara atrás, que botas algo de menos? Crees que terías feito as cousas de outra maneira?
Iso sempre, polo tanto, eu creo que case mellor facer borrón e conta nova e nin pensalo. Sí, sí. Ese cadro que máis boto de menos é a inconsciencia. Pero non, porque agora pensas moito Antes todo. non era consciente do difícil que isto, intentar sobrevivir nisto, e digo isto porque non sei como chamarlle a isto, xa o dixen antes, esta cousa. Esta cousa. Cada vez, eu que sei, pensei que o mellor que iría gañando, que se podería gañar en recursos, en non sei que. Tamén é verdade que se van creando aí, non vou dicir que vou facer a víctima total. Pero cada vez son máis consciente da fragilidade dos nosos recursos. Sí. Sí. E se miras cara ao futuro, que... Non vexo nada. Non ves nada? Nada. No. A Tim Robbins. O máis... A Tim Robbins? Conta iso. Como é? No, A Tim Robbins, encontreime con el un día nun ascensor. E, claro, tiven que sair eu para deixar porque non collía. Que susto. Pero, bueno, foi Tim Robbins, foi Tarantino, foi Pacino, que é moi forte, non? É super mitómana. E Tom Cruise tamén, pero ese non me interesa tanto. Claro. Pero Tim Robbins, sí. Bueno, destas cousas que de repente te coincides da maneira máis tonta en lugares con esta xente, pero lo único que che vale para decir son de carne e oso. Non te interesa nada o mundo Hollywood nese aspecto? Non. Non, e sobre todo desde a raíz de experiencias concretas, como a deste momento. De feito, agora mesmo, hoxe aquí, estou pendente dunha entrevista para conseguir o visado de traballo, que é dicir, é un dos trámites previos, entre outras, é dicir, estiven a piques, e alégrome de que os meus compañeiros actores tivesen a mesma reacción que a min. Isto de que che pregunten pola túa vida pasada, por vidas de outras persoas, motivos de tu divorcio, cousas deste estilo, pareceme realmente un atropello. Creo que ninguén ten dereito a inmiscuirse desta maneira nas vidas de ninguén. Pois isto é necesario para ir traballar a aquel país. Pois sinto moito, pero se quedan sin... Moito mellor. É que me parece moi demencial, non? Quero dicir, o sea, que xa é un nivel como de paranoia, incluso que che pregunten ¿fabrica usted explosivos? Se os fabrico... Pero literalmente, ¿pertenece a alguna secta? ¿Se droga? ¿Se considera drogadicto? Bueno, por favor, pareceme moi... O que pasa é que son cousas que creo que non podemos resolver. Sabes cal é a nosa solución para isto? Quedar sen a posibilidade do traballo. Entón, nese sentido, é dicir, vivir dentro dunha sociedade que, a máis que curiosamente se considera como a democracia máis avanzada do mundo, en fin, e que para poder acceder a unha posibilidade que eles mesmos non che crean, que ven creada de outro lugar, neste caso de aquí de España e mesmo de Galicia, e que teñas que someterte a todo un interrogatorio destas características para poder ir ali a rodar unha cousa que nin siquiera ten nada que ver con eles, eu que flipo. Freak out, o sea, me parece de todos. Claro, non te interesa. En esas, decías aquí, bueno, antes fixeron unha cartografía, non? Repasaron un pouco a túa vida, Yolanda, eu non estiven, pero creo que... Eu creo que me chamaron mapa e se quedaron tan... No, de la cartografía. Claro. No, cartografía. Sí, queda máis fino, pero me dou mapa. Bueno, repasaron a túa vida, a bagaxe profesional, non? Un recoñecidísimo e merecedísimo recoñecemento. Digo, que en algunha ocasión dixeches ou sentiches ti que non servías para isto, que decir que puido a presión en algún momento, que non estabas no camiño correcto por non sei, ou non tiñas unha meta clara. Pasouche?
Eu creo que é un pouco o que dicía antes, a ver, non é que eu non teño unha meta clara, eu teño unha meta clarísima, eu o único que quero é traballar e vivir do meu traballo. Punto. Eu non sei se os que non teñen unha meta clara son os que non me consideran a hora de traballar ou que realmente, pois un pouco tamén o que falábamos pola mañá, e o que dicía agora mesmo eu tamén, que somos unha parte moi frágil de todo este entramado. Non sei como dicirche, ti imagínate que de repente hai algún director ou algunha produción especial, incluso algún actor que promove películas que están dentro desa categoría xa como de ser capaces de investir os seus ingresos para promocionar, o sea, para promover eles mesmos un proxecto. Pois que te chaman ao mellor para considerarte para un determinado traballo. Pois porque buscanse xente dun determinado perfil, a min o do perfil parece que teñas unhas características que lles poida cubrir esa historia. E de repente ti, bueno, pois accedes a probarte, porque temos que estar sempre dispostas a someternos ao escrutinio dos demais para poder conseguir un traballo. E ti falo, e dinche que, moi ben, mire, e me podría usted pasar el teléfono de Carmen Maura? E cando isto che pasa unha vez e outra, digo Carmen Maura para subirle listón a Carmen Maura, non? Pero, a ver, que non ten nada que ver nin con ela, nin con tal. E cando isto, pois, insisto, cando che pasa unha vez, outra tal, claro que estás moitas veces a piques de tirar a toalla, que non sei en que consiste. Eu, non sei, como que me agarro así ás toallas que atopo pola casa, non vai a ser o demo, que as tire. Pero que realmente eu non sei se son eu a que teño o tiro errado, non sei que é o que pasa. Se cadra non é nada que teña que ver exactamente comigo, senón é algo diferente que buscan, sabes? Pero que isto nos pasa a todas, tantísimas veces. Por iso digo que nós non estamos á hora de evaluar ou de comentar cales son as vicisitudes do noso traballo dentro das artes escénicas, do audiovisual, do cinema, do que sexa. Non estamos nos na mesma posición que alguén que pode ter esa capacidade de decidir. E capacidade de decidir é dicir, ti non, ti. Sabes? E eu aí, pois, non sei cal é o mecanismo que... O mecanismo é intentar reorganizarte mentalmente para que, cando isto che sucede ao mellor 4, 5, 6 veces seguidas, pois, non irte literalmente ao carallo, perdón, e seguir esperando e seguirlo intentando a próxima vez. Claro, pero a última vez que alguén che volva a dicir, bueno, no, Carmen Maura no, pero eu que sei, calquera outra, incluso pois outra compañeira máis próxima, é igual. Non sei en que consiste. Non sei se o fallo meu ou simplemente pois se trata de que o mercado é así e, insisto, o mercado desfavorécenos moito. A las maiores. Non, é unha muller, bueno, a última vez que falamos tamén estabas a piques de, non, estrear as Lobos de Arga, non? Sí. E estabas a piques, creo que, de empezar unha comedia na tele, en Telecinco, creo, non sei, a través de Lobos de Arga, dicías que tiveras que pelexar como unha loba para conseguir ese papel, non? Entón, como é esa tensión contigo mesma, non? Porque é unha persoa hiperexixente, de ter que estar continuamente presentándote a castings, loitando, pelexeando para conseguir o papel, non? Ti aí como levas ese proceso? Pois é un pouco o que che comentaba agora, e que sabes que pasa? Que moitas veces nin sequera sabes ben que é o que buscan. Eu creo que nin eles mesmos o saben. E cando digo eles, refírome nin sequera á persoa que debería ter toda a responsabilidade do resultado artístico que está buscando, que é o director ou directora. Neste caso eran nin un, nin dous, 3 directores diferentes.
que se supón que tamén entre eles terán que negociar os termos de os acordos que van tomando. Pero que resulta que non. Aquí quen deciden, e sobre todo cando falamos de televisión, é moito peor todavía cando se trata de falar de Telecinco, que para min é a antítese do que debe ser un traballo creativo, porque é que xo están anulando a cada momento. Eles mesmos están anulando o proceso que están tratando de impulsar, o que din que están tratando de impulsar. E, por exemplo, no caso desta serie, que foi unha serie que efectivamente gravouse o ano pasado, unha serie que se titulaba Familia, en a que constantemente, pero xa non simplemente no proceso de selección, no proceso de casting, os propios directores, ou directora de casting neste caso, unha directora de casting das máis veteranas, que está traballando a nivel de audiovisual, sobre todo para a televisión, en España, unha persoa que é respetada, que ten un criterio e que sabe con que materiais se está movendo. É unha muller que ve todo absolutamente, que non todo o mundo o fai, pois nin a eles mesmos lles permiten facer o seu traballo, porque constantemente lles van estar cuestionando as súas decisións. E aí, desde logo, o último mono anterior a min mesma son os propios directores. É dicir, hai unha falta de liberdade de escolla que me parece anti-creativa, sabes? Porque se unha persoa que quere a determinada outra persoa para facer un traballo porque considera que esa persoa é a idónea, ou polo menos dentro dunha gama de 4 ou 5 pode ter a posibilidade de escoller e nin sequera iso se lle permite, pois a min parece moi forte. E isto agora mesmo nas televisións, sobre todo, insisto, en algunhas televisións está pasando. E no caso, por exemplo, de Familia, nunca lles chegou a gustar, refírome a Canle, porque Telecinco, nunca chegaron a estar de acordo nin cos guións aos que eles mesmos lles tiveran que dar previamente o ok. Cando non permitían nin que se cambiase ningunha coma do sitio, nin cambiar un termo, en vez de dicir 3, dicir 2 máis 1. Se de repente o corpo che pide facelo desta maneira, non? É dicir, cuestionando absolutamente todo e sendo absolutamente ríxidos en todos os termos da produción, pois nin con iso estaban contentos. Houbo que repetir, refacer, remodelar e recompoñer, o sea, facendo unhas compoñendas prácticamente imposibles, pois os 3 primeiros capítulos. Cambiaron o día de emisión no momento en que empezaron a emitir. É dicir, é como que che dá a sensación de que moitas veces é como que se quixese encargar o seu produto. Claro, pero que dá a sensación de eso, de que son trabas, non? Continuamente, que ti estás construindo e reconstruindo e loitando para chegar aí cando realmente despois Pero non é dicir, isto empeza desde o proceso de casting e despois trasládase a todo o proceso do que é a produción. E finalmente foi un Pero ti que és unha fiasco. Persoa, claro, unha persoa tan dinámica, tan activa, non? E por iso decía, esa dualidade túa que comentábamos tamén antes con Yolanda, non? Por iso antes falábamos dos xemelgos, porque somos as dúas, entón somos 4 hoxe aquí, non? E que tes esa parte tan hiperactiva, dinámica e que sempre dis tamén moi dramática, de moi Margarita Gautier, dicías ti, non? Sí, como ai, que me estou morrendo, non? E por iso te preguntaba un pouco nese proceso de construcción, de dicir, eu teño que estar como unha principiante loitando aquí e traballando duramente e ninguén me regala nada, non? Non, absolutamente, pero creo que iso é unha premisa da que, perdón, se queremos ser razoables e saber que terreo estamos pisando, eu creo que iso telo que saber en todo momento. Aquí ninguén é ninguén. E todos, e sobre todo todas, eu insisto moito nisto, pero que é unha realidade absolutamente palmaria, non? Que nunca tes un lugar feito. E a min, ata certo punto, ademais, teño que dicir, salvo xa cando chegamos, digamos, a extremos un tanto enfermizos, como este caso que comentaba agora. Eu creo que iso, de alguma maneira, non deixa de ser bo.
ata certo punto, polo menos ten o seu lado, porque non te permite baixar a garda, nunca. Non o debemos facer, en ningún momento. Nin sequera cando nos parece que temos un traballo xa adquirido ou garantido. Dentro dese proceso de traballo, ti nunca te podes permitir o luxo de dicir aquí estou e o esforzo desaparece. E insisto, eu creo que iso é algo que temos que ter moi claro. O que pasa que ás veces, e dependendo das túas circunstancias persoais nun determinado momento, é máis difícil que outros momentos entender que prácticamente como se tiveses eso, que partir de cero. Sí. O sea, que tes un pouco como que intentar equilibrar cal é a parte, digamos, bonita ou creativa, o que te permite incluso renovarte. O sea, porque o feito de que a túa historia pasada non signifique nada, pois non deixa de ser rexuvenecedor. Como se acabases de chegar. Pero é un pouco como que... Que loitas contra os encasillamentos duramente, claro. Eso sí, pero que precisamente esta exixencia que se exe contigo é o que non te permite para nada nin asentarte, nin encasillarte. É dicir, non podes estar traballando nunha serie de claves porque xa son as trilladas, son as que non te valen e tes que transitar a outras cousas. Claro, cando dicías o de Balbina, non, o peso do mandil de 10 anos, non? Aí comentabas en alguna ocasión que ese papel fixo, bueno, pois que a partir de aí só te visen dunha maneira, non? E despois só te vimos como a actriz formal, seria, nos a Vanessa Redgrave, non? Ese porte, o Helen Mirren, non sei quen che gusta máis. Eu calquera das dúas, mira, tanto me ten. Con tal de ser británica na miña próxima reencarnación. Claro. Non, é que lles teño unha... Para que conte. Teñolles unha admiración, envexa, un pouco de todo. Sobre todo o que... Bueno, pero es de Ferrol, que casi o mesmo. O que... De Ferrol de Concepción Arenal. Ollo. O que me parece maravilloso, o mesmo me poden valer tamén algunhas actrices máis próximas, e incluso xente a que podes tocar e relacionarte con, como poden ser, pois, sinto moito, se as comparacións son odiosas, me dá igual, como determinadas actrices catalanas. Que pasa? Cal é o que hai de común en unha tradición? Polo tanto, algo que vai destilando. O que reclamabas antes, non? Efectivamente, algo que vai, por un lado, subindo o nivel de exixencia, pero hai tamén por detrás un país e un sistema cultural que che está aportando cousas. É como unha nai que che dá de comer. É como unha imaxe que ás veces me ven á cabeza. Eu no artístico non tiven nai. Me explico? Sí. De aí a reclamación constante de... Sí. Eu creo que neste... Pois sí, de alguna maneira. E quen foi o teu mestre, perdón? Ou mestra? Alguén de quen aprenderás? Que eso non sei eu. Pois non sei se lle pode atribuir esa función a isto que se chama autodidactismo. O autodidacta é o que é o mestre de si mesmo. Fíxate ti de que estamos falando. Eu mestra de mí, eu mestra de algo. Cando careces de... Eu sigo pensando que carezo de ferramentas básicas. Iso é o que lles envexo eu a las Vanessas e a las Helen. E é verdade, e algunha vez que tiven ocasión de falar con xente que creo que procede dun sistema racional, que un pouco empezar por la M con la A,
e a continuación ir engadindo cousas, sabes, como ir seguindo uns pasos que son racionais, que teñen que ver con, é dicir, un non empeza medindo 1,74 m. Empezas por unha tallita, vas non sei que, vas non sei cuándo, non sei que non sei cuánto, vas gastando máis de pé, hai que che comprar outros elementos de... E todo iso se che vai aportando. E eu sempre teño a sensación de que empecé nisto xa medrada, é dicir, coa exixencia de dar non sei que cousas. Por eso antes che dicía que o que boto de menos un pouco é aquela inconsciencia de pensar que podía facer iso. Sen irme de cabeza contra a parede, contra a miña propia inconsciencia de que me dixe, pero mira, nena, vete para Astano outra vez e dedícate a outra cousa, entendes? Pois, veña, falamos de Astano, entón. Bueno. A ver, contame... Non se che poden dar ideas a ti. Non, claro, porque naquela época eras pioneira, eras unha muller entre moitos homes ou non? Como era aquela época? Que non sei, eu, cando estabas ali traducindo. Si, éramos poucas. Erades poucas? Éramos moi poucas e eu no meu posto de traballo era tan pouca como que era eu, nada máis. Xa me parecía a mí. Con todos. Pero fíxate ti que escola máis interesante, ves? Eso sí que, ostra. A cantas manifestacións fuches? A moitas, a moitas. Non, é que hai, bueno... A ver, falame desa etapa combativa. Recoñeceste nesa etiqueta de muller combativa? Sí, claro. Que como non te pelees... Non que, pois si, eu creo que se cadra ten que ver cunha determinada época, pero eu creo que aparte deso, supoño que hai algo. Porque as mesmas circunstancias que eu vivín nese momento, pois se cadra outros e outras non as asimilaron ou non as manifestaron, non as incorporaron da mesma maneira. O mellor é que eu que sei que xa viña así un pouco retorcida da casa, non sei como dicilo, pero tampouco é que se me inculcasen determinadas cousas. Era época aínda, non no momento de Astano, pero bueno, Franco aínda estaba recente e non, é dicir, en ningún momento a xente da miña xeración nunca se nos animou a manifestar as nosas ideas, todo o contrario. Entón, realmente, Astano, nesa época, eu creo que era un pouco un fervedoiro de algo que nese momento estaba empezando a cambiar. Estábanse empezando a sentar as bases do que nos pensamos que era a democracia, falta ser gilipollas. Pero sí, nese momento estábamos moi convencidos e convencidas, aínda que éramos moitas menos, non, as que participábamos, desde logo, desde a instancia de traballadoras, porque éramos moi poucas, pero creo que sí que había o convencemento de que ali podía cambiar algo, de que algo podía mudar. Sí, eu referíame tamén a esa parte de muller, non, de estar rodeada de homes e de como vas facendo ou vas labrando a túa identidade, non? Non sei se sufriches así en primeira liña o machismo ou non. Non, en absoluto. Teño que dicir que niso, pero vamos, nin a nivel laboral, nin en terreos máis persoais. Nunca. Curiosamente, nunca me sentín nin discriminada, nin ninguneada, senón, eu creo que todo o contrario, mira ti que sorte, porque de alguna maneira creo que tamén nos posicionamentos de cada quen ten moito que ver o sistema de relacións, está clarísimo. O que si é curioso que, a ver, cando as cousas se poñen chungas, é cando o mellor, pero tamén ás veces o peor, sai a relucir. Eu realmente si empecé a ter problemas de rexeitamento por parte dos meus compañeiros, homes todos, na empresa, cando xa a reconversión, é dicir, o despido masivo que se nos estaba vindo encima e que, de feito, acabouse plasmando claramente, non? Entón, aí é cando si empezamos
empecé eu a sentir que aquí as primeiras que teñen que desfilar son as tías, sabes? O sea, las moi non sei que. E aí sí que hubo momentos así como dunha certa, como que o que fora sempre unha relación máis ou menos cordial, puidose ter degradado. Non houbo tempo xa, é dicir, non chegou o momento de que aquelo realmente, non sei, de que nos tirásemos aos pescozos uns das outras, pero sí que había un gran nerviosismo, que curiosamente o que se está vendo agora tamén no terreo laboral, non entre homes e mulleres, senón no corpo a corpo. E nese compromiso que dicías de actriz comprometida, como non sei, a etiqueta que un pouco funciona, non? No teu caso, nunca fuches unha actriz asociada, digamos, a un pues a un partido político, nin a un... E creo que isto tamén é interesante, non? Non quiseches formar parte de ninguén, non? Creías que esta, o sea, que eres combativa políticamente como muller, pero non como cidadá, pero non como actriz, non quiseches estar ligada. Pero eu creo que non é algo que un escolla de maneira, non sei, como un proceso racional. Eu creo que é algo máis visceral. Eu é que non me vexo militando, porque é que me botan os 2 días, entendes? Porque hai unha especie de, como de indisciplina, non me vexo respondendo a consignas de nada. Entón, nese sentido, creo, a ver, é máis honesto, aínda que, por outro lado, a min, e non só a min, senón a outro que coxea un pouco do mesmo pé, que Dios os dellos se juntan, que eu creo que de alguna maneira, non sei por que, se che acaba asimilando a unha determinada causa. Se cadra porque o mellor os discursos ou o que é un pouco o que trascende de cara á galería coincide con determinados postulados políticos. E curiosamente, e aí sí que é curioso que se che poña unha determinada etiqueta. E fulanito e tal son dos nosos. Por iso aí se refería. Entendes? Pero vamos, sen ningún afán tampouco nin de asimilarte, nin de non sei que, senón de dar por feito que ti estás, porque de alguna maneira si que, aínda que libre de etiquetas de todo tipo, incluso eu do da actriz, a actriz non é unha etiqueta, é unha escolla. Comprometida é algo que che colgan. Dame igual, pero eu non me responsabilizo, que responda diso quen di que eu son unha actriz comprometida. E por outro lado, que eu o que si, en todo caso, reclamo sempre o dereito a expresar libremente o meu pensamento, niso non perdín a inconsciencia, polo tanto non a boto de menos, porque ás veces hai que ser inconsciente para, creo eu, porque eu creo que isto en determinados momentos creo que me pasou factura, pero é unha factura que nunca poderei demostrar, polo tanto non a penso pagar. E por outro lado tamén é unha obriga. Como membro dun corpus cultural. Non podes ser un bluff. Pero vamos, por coherencia interna mínima, por unha ética mínima do que é o noso traballo tamén. E isto ten que ver cunha cousa que me parece moi interesante do que decía antes Marta, no seu relatorio, aquelo de esa imaxe das actrices, é dicir, ti vas ver las 13 rosas, de que estamos falando? Las 13 rosas, e de repente 13 esfinxes mal organizadas de cara a elas mesmas e en relación con ese traballo en concreto. Entón, a que estamos xogando? E facemos Rei Lear e despois facemos Calígula e despois facemos a serie O Faro
Mira de que se está falando nesta serie que está agora mesmo aí de un pouco como reivindicando a ética de persoas que defenden o seu traballo honrado, o dereito a que non veñan uns depredadores e a pelexear tal, e quen me está contando a min esta historia? É dicir, para que os nosos, o sea, quen nos están contando esta historia foi unha xente que intentou cargarse, pero radicalmente, o noso terreo precario xa de por sí laboral. E de repente se me descuelgan con este rollo patatero. Seguimos igual. Xa de entrada, non me creo nada do que me están contando. Entón, que non simplemente somos un personaxe que pulula, sabes? Entonces, la vida es como un pobre imbécil que no sabe y que anda y que dice un discurso que no tiene sentido. Esto es de Shakespeare en algún momento. Entón, se queres que de alguna maneira o que ti fagas no artístico e no profesional teña un certo sentido, intenta darlle unha coherencia. E, sobre todo, cando realmente o mellor tes cousas que dicir, o mellor hai xente que non ten cousas que dicir, pareceme perfecto. Pero eu sí quero dicilas, porque además é que me gusta dar la turrada. A Amenábar reseteou así a túa vida, non? Levabas un tempo na parte de Balbina, chama a túa porta. Con que director traballaches mellor? Con el? Con quen máis? O sea, que te sentiches máis cómoda? Pois, a ver, no caso concreto xa non por min. Alejandro Amenábar é un tipo curioso. Dá a sensación de como se non o houbera, como que non está. Tal é a súa discreción, é a súa forma como de autoanularse. Eu non fun, eu pasaba por ali. Sabendo en todo momento o claro que ten todo e a confianza que che dá, porque este sí que non ten nada que mirar, é o contrario do que comentaba antes de Telecinco. Unha vez que el di, quero traballar contigo, vai estar traballando contigo todo o tempo. É un director que te acompaña sempre, absolutamente, ademais, que te fai pensar como que ti quen está inventando que te vaya ao mellor ao sitio contrario, pero sempre ten que ser algo que pasa por ti. E se eso que pasa por ti a él lle trascende e o convence, vai xo comprar e non vai ter ningún empacho a hora de dicirche pois mira, que yo lo veo de outra maneira, pero... Nesa rodaxe coincidiches con Javier Bardem, con Lola Dueñas, con Belén Rueda, con xente nese momento que tamén máis mediática, que agora tamén ten unha carreira grande. Nese aspecto, sempre sodes tan ben levados, hai sempre tan bo rollo, ou algunha vez quixeches pisarlle así o papel a alguén? Non. Te trataron mal algunha vez? Sí. Algún compañeiro actor. Sí, hai un pouco de todo, pero a verdade é que non é o que máis sucede frecuentemente, afortunadamente. Creo que a xente do cine, sobre todo do cine, é que a televisión é un mundo moi salvaxe, no que moitas veces, ademais, nin sequera dispós de tempo para considerar ao que tes ao lado. Ti de repente estás ali dicindo unha cousa, de repente, ai, hola, buenas tardes, estamos trabajando juntos. O sea, é unha cousa de auténtica histeria, non? Pero no cine, e a min, tal como están agora as cousas que están sucedendo, a mala imaxe que por parte de determinados responsables, Montoro, xa sabemos todos de quen estamos falando, pero non só Montoro, é dicir, todo un entramado, é dicir, toda unha casta que está en contra dunha determinada manifestación cultural
que creo que ademais que ten un significado que nos abre portas fora, polo que a xente é ben considerada fora, é un dos buques insignia da cultura, falo a nivel de todo o Estado, non? Me parece tan indecente que non se teña consideración dunha profesión, duns oficios e duns profesionais que son absolutamente impecables e de nivel a hora de facer o seu traballo. O normal é que o que rixa sexa a boa relación, o normal é que se traballe para o compañeiro, o normal é que a xente dos oficios os coñeza a fondo e os exerza de maneira maxistral, e o normal é que os directores saiban perfectamente que é o que queren e o que debería ser normal, se non tanto mellor, porque é moi difícil armar unha película, é moi difícil conseguir experiencia como bo director ou directora, pero o normal sería que os directores te saiban levar a onde queren, porque eles son os que coñecen previamente o traballo e que estean incluso, que o teñan tan claro como que se sean capaces de permitir que polo camino te desvíes un pouco na medida en que lle sigas encaixando, que che sigan permitindo liberdade. E o ambiente nas rodaxes é esta, en xeral. É dicir, tampouco che vou negar que en determinados momentos poida haber malos rollos. Hai moitos tempos de espera, hai moitísimo cansancio, hai que o tempo se che vai, hai que de repente entran as presas, e iso se transmite a todos, e transmítesenos a nós como última parte de, e ademais que ainda por cima vamos sernos, vai ser a nós a quen se nos note esa tensión. Entonces, o propio, pero bueno, en xeral, o habitual, eu diría que vamos prácticamente o 100% das veces, é que se traballe no cine e, sobre todo, con moitísima profesionalidade e coñecendo moi ben cada quen o que é o seu oficio e dándolle importancia, o sea, pelexeando como bestas porque o teu oficio se vexa, porque o cine está para eso, para que se vexa. Bueno, pois aquí imos rematar, pero cos perfis. A túa altura, 1,74. Sí. O do 1,74 dicía o porque así... A ver, o teu perfil, ese perfil feminino. A ver, perdón. Como falamos tanto antes de ese perfil que marcouche nun sentido, quero dicir, a túa presenza, o teu mandilón. Contame un pouco esa visión de ti mesma, xa para rematar. Pero a que te refires? A esa época? Sí, as dúas cousas. Por unha banda, a percepción que se ten de ti, a túa imaxe, non? De muller rotunda para determinados papéis, e iso enfocou dunha maneira e marcou a túa carreira. Despois, como levaches facer en moitas ocasións dese tipo de mulleres de mandilón, que son as que... E que tipo de mulleres de mandilón? Foi unha muller de mandilón. No, Manuela tamén, non? Pero que durou... Pero que era... Manuela. Sí, pero é distinto. Non quere. É distinto. No, é que creo que hai diferencias. Sí. Vamos a ver, a insistencia crea clixés. E no caso de pratos combinados, que eu, por outro lado, a máis teño que dicir, non sei, bueno, pola mañá estaba aí Ernesto e dábanos moitísimo a risa cando se falaba así de algunhas cosas, e dicía, ostra, Ernesto, jajaja, nos partíamos, non? E dicía, que jóvenes, e yo sigo estando, E entonces tiñamos así un pouco, pero que moitas veces o que ti fagas non ten absolutamente nada que ver co que lanzas e coa percepción de, e o encasillamento está na mirada do outro. E entón chega un momento en que realmente ao mellor acabas querellándote contra a parte máis débil, neste caso tamén queda a pobre de Balbina, que era a que levaba todas as bofetadas. Quero dicir que como personaxe a min resultame moi querido, e creo que era unha tía a que conseguimos, de alguna maneira, facela entrañable, era un pouco como de xoguete, pero bueno, que conseguiu facerse un oco dun mínimo de credibilidade dentro de toda aquela especie de cousa tola, non?
O molesto deste personaxe é únicamente a insistencia que non ten nada que ver nin con Balbina, nin con pratos combinados, nin non sei que. Ten que ver cunha queima atroz, absolutamente antiprofesional por parte da Televisión de Galicia. O queimar un produto hasta extremos, pero vamos, infumables, que eu non sei como o público non protesta, porque é que eu non sei se a xente o sabe. Eu intentei nun determinado momento non querellarme, pero saber que armas eu tiña na miña man para intentar que non se repetise tantas veces, porque houve capítulos de pratos combinados que se chegaron a reemitir ata 23 veces. Multiplica por non sei canto tal, é dicir, que é un bombardeo tan atroz que chegado o momento impide, sobre todo tamén por parte dun público, aí inclúo a determinados profesionais do audiovisual, o sea, impiden que esa xente máis ou menos obtusa vislumbre outras posibilidades diferentes en actores, porque dentro do que é o xogo da profesión temos que saber, son personaxes, non son así. É dicir, hai outras posibilidades de xogalos, se nos atrevemos. E a mí, no meu caso, en todos eses anos, en anos posteriores, non houbo ninguén que tivese de min, a percepción de que eu podía ser unha señora sin mandil. Pero é a única queixa, en todo caso, que teño. Pois así rematamos, entón. Bueno, pois un placer estar outra vez contigo. Igualmente, Sandra, gracias.